Eu teño unha... ben, falaronme xa o ano pasado unha persoa sobre estes meus discursos que agora surgo á rede, non? De como se podía monetizar, de como eu podería cobrar diñeiro, porque di esta persoa, dicía, non? Que era moi útil. E comeceinos a subir así á rede porque pensei, aí hai un montón de xente, a alguén vaille gustar. E había unha parte de ego, que era romper ca Patiño Paxareira, que eu defendina moitas veces, é moi real. Aínda este día no traballo, unha, así como un pouco enfadada, soltei esta broma final e dixo que lle facía moita gracia, non? Como teño ese humor, non? Para dicir cousas moi verdadeiras, pero sí que desde o ego case, romper ca paxareira, que é certo que existe e que está aí, pero costoume moito asumir que había tamén moita coiraza nesa persoa tan graciosa e así. Había moita coiraza, porque a sociedade castiga moito o pensamento que é libre. Castiga moito a coherencia. Castigan moito que sexas consecuente, non? E que castigan a túa ética. Cando ti tes un discurso e dis eu quero ser isto. Hai moitos anos unha amiga díxome: se hai algo que nos demostras ti é que és capaz de facer todo aquilo que todos dicimos, non? De boquilla, máis a hora da verdade non facemos e ti sempre o fas. Daquela Eva Paxareira, si, había un punto de coiraza, non? E despois pasaron moitas cousas. E a filósofa, non? Que estaba por aí, usando a paxareira de coiraza cando te pasas, non? De crítica, a veces desa fartura, esa indignación social, da autocrítica tamén. Pois sacar a paxareira Hubo un tempo que dicía eu, non? A Patiño divertida, todo o mundo a quere ter cerca e todo o mundo a chama, non? Mais cando teño etapas, non? Que existencialmente me metía moito nisto, sempre quedo excluída. E despois non sei que pasou. Veu a pandemia, non? Que nos excluíu a todas as persoas un pouco de... Expulsóusenos daqueles sitios onde pois estábamos aí, querendo ser alguén, non? Eu tamén. Non sei, foi así un momento moi de soidade, eu na pandemia conectei moito, non? Ca filósofa e a filósofa maltratárona moito. Despois, foi moi. Nesta idea de poder facer isto, esta persoa ainda mo dixo hai pouco, tamén teño un problema ético, que é, porque ademais a persoa coñece os espazos, non? Onde encaixaría o meu discurso, é que o meu discurso non é un produto, porque o meu discurso é a miña verdade, é o meu sentir, son eu, non? A psicóloga díxome nunha das últimas sesións esta idea de que hai que separar o pensamento, tes que separar o pensamento de ti. E paréceme ben que sexa un consello psicolóxico, pero eu a día de hoxe non quero. Xa non é se podo, non? Porque podo, porque eu xa o fixen. Pero eu a día de hoxe non quero separar o pensamento da persoa que son, nin a persoa que son do pensamento. Quero seguir sendo así,
E non sei se dentro dun ano ou de 10 direi, pois mira, xa está. Mais agora non quero. Logo, as cousas que eu digo non son un produto, eu nas podo vender. E comecei a subir estes vídeos por se a alguén lle sirven e a alguén lle interesan, e cando me chegan privados no TikTok e así, eu xa me dou por paja, non? E é o meu paradoxo, é que eu creo que teño, por exemplo, talento para aquel traballo que era o meu, non? As estratexias de venda, o marketing, dirixir grupos, formar persoas, son cousas que se me dan moi ben, non? E logo, sempre teño un problema de valores e de moral, non? Neses espazos a miña ética, sí. E logo teño esa madurez e ese equilibrio entre a capacidade que teño de pensar e de poñer as emocións, non? Son esa xente pensante, que é sabedoría da vida. E que non quero capitalizar. Aínda que se me dea a oportunidade, a día de hoxe, non quero capitalizar iso. Ese é o meu problema ético. Agora, mais eu teño que pagar as facturas, como todo o mundo, claro. Daquela, xa fago a renuncia profesional a poder ter un traballo mellor, porque sí, porque para min é importante a nivel persoal, porque non quero separar o pensamento da persoa, mais non me sirve. Ou como me dixo o ChatGPT, o difícil é cando poñer ese nivel de conciencia, de consciencia tamén, facelo funcional. Mais eu creo que, efectivamente, a sabedoría é disfuncional na sociedade, a coherencia e a ética e ese asento teu é disfuncional, exclúese e rexéitase. Isto é doloroso, non? Porque como ser humano, que é do que eu falo, ti precisas a pertenza, e claro, eu gostaba dunha pertenza. Eu lembro o ano 19, non? Ata entrar na pandemia, que estaba aí un pouco nos ambientes de socialización e eu quería estar. Mais, non sei, pasaron cousas. E si, sentirme rexeitada e sentirme excluída non me levou tampouco a victimizarme, senón a ese autoexilio, a esa soidade ética, aceptar que me rexeitaron persoas que eu quería con toda a miña alma, de verdade, de corazón, e hai unha desobediencia ao mandado tamén cando o digo, non? Eu estas amizades eu querías de verdade. Hai unha desobediencia, porque podría dicir, pois dame igual, mas a mí non me dou igual. E dicilo é parte da desobediencia, é parte de priorizarme, é parte de poñerme en valor eu como ser humano. E logo, pois, todo este pensamento. E así é que subo estes vídeos, e cando teña unha idea subireina, e ás veces direi merdallada, que si, cada un, que eu deixo aí. Mais se me ofreceron poder cobrar por dicilo, digo, pois haberá xente que lle sirva.
mas eu non estou preparada para cobrar polo que digo. Rompe coa ética mesma e da miña ansia de dicir o que digo. Un percal. Xa mo dicía sempre o meu home, o meu exmarido agora, non? Se todo eso que ti fas e todo iso que sabes o emplearas nalgo que dese cartos, ti eras rica, Aínda me coñecía ben, Aínda me coñece ben. Mais a ética, os valores, o humano. E eu tentei, pero o ser humano que hai dentro de min sempre aboia e di, por aquí non é. Si, eu ás veces cando falas así de broma digo, é que eu teño alma de pobre, eu nacín para pobre e daquela, pois leva a mi idea así. E esas cousas que dicimos sempre, estou perdendo cartos. Eu non nos perdo, agora, que os estou perdendo de ganar, sei no certo e é unha decisión. Dame igual, tanto pola miña valía, que encaixaría, non, en moitas empresas, como por poder coller o ego e dicir, vouvos explicar a vida, pero eu aquí na palestra e vos tal, e digo, é moi guai o que digo, non? Mais a veces cando me chegan mensaxes, non, por TikTok que din, non? Grazas por poñer palabras a algo que eu sinto en tal. Ao final non é a grande cousa. Os seres humanos sentimos, este debate teño tido moito co Paulo, el dicía que non, e eu sempre dixen, os seres humanos sentimos todos igual. Outra cousa é o que facemos co que sentimos. E despois, unhas poucas persoas, temos a capacidade de expresalo. Que pasa por unha elaboración, non? Por ser unha persoa moi elaborada, por ese ser sentipensante, ser capaz de poñer a emoción e o raciocinio en liña para poder explicar todo iso. Pero sentimos todos igual. Ao final, o Paulo sempre me dicía que non, e ao final chegou á conclusión de que efectivamente sí, porque ao longo da historia dá igual, un poema que escribiu alguén hai 2 séculos falando do amor, falando da morte, falando do medo, e hai 2 séculos unha persoa no outro lado do planeta escribiu iso, e ti identifícaste porque pon palabras a cousas que ti sintes. Logo, sentimos igual. E logo muda o que facemos con iso. Daquela o que eu, a miña capacidade de explicalo, e ten valor humano, ten por unha parte, e ten o valor humano tamén a veces de non ter vergonza, que se podía falar moito, que eu teño un par de vídeos onde falo da vergonza, non sentir, ou seja, non desobedecer a túa vergonza e dicir, eu sinto isto, e xa sei que se me di que está mal, e que hai que pasar, e que hai que ser superficial, pero é que eu quero dicilo. E cando o digo, eu coloco iso noutro nivel, é como, libero. E si que hai un exercicio de traspasar a vergonza, traspasar o medo a que te rexeiten, que eu este sí que aí no 2022 traspaseino dunha hostia, porque o de que aprendemos a hostias na vida é moi certo. Non di, como porque me deron unha hostia destas afectivas brutal. Bueno, pero outra xente leva sabes? Non sei. Non sei como fai a xente. Tampouco me pasaron cousas tan graves na vida. É que precisamente pasoume o que lle pasa a todo o mundo. Pero bueno. Ética.
valores, conectar co humano, colocar os afectos, priorizarte no sentido máis humano, celebrar a persoa que és, a túa vida, e honrar toda a túa traxectoria vital. E aí xa hai moito sentido existencial e moita satisfacción. Eu sí.